Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a activar o corpo, movernos con sentidiño e sentirnos mellor. Imos aló. Benvidos a Pulso Activo, unha mañá máis como a sempre. Aquí ben acompañado. Como estamos, rapaces? Con ganas de comezar? Bueno, sí. Alguna xa comezou aí con exercicios de coordinación que, bueno, daquela maneira. Coordinando. E esperemos que a mobilidade a coordinemos un poquinho mellor. A ver, Noemi, como eres medio pato mareado, fixche un exercicio aquí de coordinación. Vale, xa ves o que hai, non? Mans e pés. Así que tens que ir chegar hasta o final, metendo as mans e os pés onde toque. Veste preparada para facelo? Non, pero... Veña, anímate, vai. Pero imos. Veña, vale. Vai. Voy. Más rápido. Aí, sigue. Ole. Y... Vale. Imos aí, a cabeciña ao lado e outro. Pero teño que dicir, cuidado, que hubo quen o fixo peor que ti, Noemi. E o exercicio fíxeno especificamente para ti, pero vamos, foches de las mellores, Arriba, abaixo. É que hai un dito, como ese dito, de un cardalá e outro leva a fama, non é? Tal cual. Pois é así. Eu teño a fama da descoordinación, pero... Ombreiros. Pero sempre hai quen gane. Porque me pagaches, di a verdad. Claro. E dixeches, toma 20 euriños e dixen, bueno, por favor, si non eu sería un experto. Cambiamos. O problema da que non lle cabía o pé no... Sí, ia ser ese. É que dicir que non é... O sea, parece máis doado do que... Parece máis sinxelo, pero bueno, oye, que a mí me costa máis. Va na cintura. Tamén. Home, máis costouche 20 euros. Gustouche, Estrella? A mí sí. Tamén eu fun así máis amodiño, pero... Non, fixéchelo ben, Bueno, xa me dicían que parecía que bailaba capoeira en vez de facer o exercicio. Xuntamos pernas. Cambiamos o sentido. Estás moi calaos. Concentrados na coordinación. Eso. Pulsos e nocellos. O que parece increíble é que Anxo tuvera que apoiar os dous pés. Hacia dentro. E non fixera equilibrio. Como era? A mí parece increíble. Estaba vendo que un era derecho, entón esquerdo puño os dous nas mãos. Cambiamos de pé. O déficit de atención. A ver, non eran os 20 euros. Tamén. Hacia dentro. As dúas cousas. Todo sai a luz. Vale, moi ben, rematamos a mobilidade articular. Agora imos pasar co quecemento. Pero antes de pasar co quecemento xa vedes que teño aquí o step e o pau. Así que collemos todo que comezamos. Mans e pés, Anxo, mans e pés. Mira aí, Unha man, non dúas. Mima, un pé. Que un pé na máis, é un pé. Vaya Cristo. A miña coordinación foi mal porque nós xa sabíamos desto, entonces non me fixo un bizu xusto o día anterior, entonces fixo mal a propósito. Unha vez que xa collemos o step e o pau, imos comezar cos exercicios de quecemento. Van ser dous, a marcha e a marcha lateral, 45 segundinhos cada unha. Imos aló, veña. Aquí vamos coordinados, que non sei que mover. Sí, aquí. Pero en canto se empeza a complicar un poquinho a cousa, xa se notan os pasos que van diferentes. Cada un temos o noso ritmo, entón... Iso é, cada un o seu ritmo, Tanto a hora de facer os exercicios, como de facer aquí a marcha. O importante é moverse. É non mancarse. Un poquinho máis. Movemos aí os brazos. Imos entrando en calor, pouquillo a pouco. 2, 1, e veña, agora de forma lateral. Ai, esa coordinación que se entrenou, se adestrou antes de comezar a clase. Esta témola mamadísima este paso. Xa partemos un equipo de verdad. Ai, abrindo e pechando. Esta manera, o asa de Halo.
No, a ser que é verdade. Ai, sí, é verdade. Hai tempo que non o facemos. É verdade, é O mellor, verdade. deixa estar. Que máis se dá? Ao final vas ir ao teu ritmo igual. Pouquinho máis. Pam, pam, pam. E última. Vale, moi ben. Hoxe, cando chegamos, levamos unha grata sorpresa que preparou Edi un xogo de coordinación. Bella Estrella, vai. Ole. Ui, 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 ui. Espera, espera, Non fagas capoeira, espera. E noto eu que os adultos, cando nos ponen xogos de nenos, pasámolo, o que quere dicir que ese neno toda a vida. O que pasa é que reprimimos, non sabes? Unha vez que rematamos o quecemento, a clase de hoxe vai ser de cardio, que imos a empregar o step, e de mobilidade, que imos a empregar o pau. Imos facer 2 roldas, 30 segundiños de traballo de descanso, de acordo? Entón, o primeiro exercicio, imos coller o pau, imos abrir ben. Hai varias maneiras de facer este exercicio, vale? Imos traballar aí a mobilidade dos sombreiros. Ben podo facer isto, de levar hacia atrás, pero entendo que pode ser complicado. A mí O non que- me dá. O que podemos facer é o seguinte, pasalo por un ladiño e despois polo outro, de acordo? Intercambiando un e outro. Estrella, sei que ti tiñes un pouquiño de complicación. A mí enredanse. Ata onde chegues, de a mí acordo? Enredansemos. Vale, imos a locos 30 segundiños que comezan xa. Hacia atrás, iso é, dándolle mobilidade ao ombreiro. Se non podemos así, pasámoslo de forma lateral. E aí. Pouquiño a pouco, mantendo os brazos estirados. Se nos costa moito así, flexionamos un pouquiño os cóbados. O que queremos é traballar esa zona dos ombreiros, gañar mobilidade. Aí, imos. 3, 2, 1, vale, agora empeza a imos o calorciño no corpo, de acordo? Imos facer o burpee lateral empregando o step. Vou facer o seguinte, colócome nesta posición, un poquinho separado, vou a despegar o peito, pego o chimpo e paso por riba e volvo a facer o mesmo mirando deste lado, vale? Veña, imos comezar todos deste sitio. Collemos aire e veña, 30 segundiños. Pasamos por riba e cambiamos. Aí, cada un o seu ritmo. Pero que necesidade, Dios mío. Que necesidade. Pero, bueno, eu fago, Ai. Casi me paso. É outra forma de facer burpees. Noemi, non aproveites aí Non aproveite que teño que ir ao ritmo de Raquel. Gracias. No. esa coordinación. No, é que é verdade, senón non o podo facer. Vale. Última. Moi ben. Os burpees cambiando de lado, xa decía Estrella que necesidade hai. Pois doulle a razón. Penso que non había necesidade de todo eso horrible. Claro, teño que ir ao ritmo de Raquel porque se vou máis rápido que ela, o sea, o ritmo que iba eu, cando ela viña para este lado, eu xa estaba no outro e chocábamos. Agora, collemos pau e ímolo a colocar aquí na zona do trapecio, pese para as anchuras das cadeiras, e imos facer rotacións a un lado e outro. 30 segundos, dando un pouquinho de mobilidade. Exhalando. Que burpees preferides? Os que fixemos agora? Os míticos? Estes. Que perdes algo de tempo saltando a esta cousa esta. Eu tamén. Ou os do empuxe do demo. Ou os de quedar na cama toda a mañá. Vale, moi ben. Deixamos pau. Llámalo un ladiño. Agora, imos colocar a perna dereita encima do step. E ca perna esquerda o que imos facer é subir, vale? E acercar o xeonllo ao cóbado contrario. Sí? Despois na seguinte rolda cambiamos de lado e mesmo exercicio. Veña, 30 segundiños que comezan xa.
Veña, que se empeza a quemar aí a perniña, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Pois non me recordo. Bueno, sí, había un que se chamaba un xogo parecido que se chamaba, non sei se era Twister. Sigue. Ah, máis rápido. Ahora sí. E preparouno para Noemi, pero picounos a todos a curiosidade e quixo saber como nos ia salir. Tamén o fixo ele. Veña, aproveitamos agora que nos toca a mobilidade para coller un pouquiño de aire. E o que imos facer é levando o pau aquí atrás, hacia un lado e hacia outro, de acordo? Vamos a un lado e hacia outro, soltando aire. Seguimos aí. Un pouquiño máis. Como ide, rapaces? Ben. Vale. Deixamos o pau e toca activar aí o corpiño cos saltos, vale? Colocámonos encima do step. Este exercicio somos jumping jacks. Abro, pecho, vale? 30 segundiños, Anxo, non fágalo... Non callas. Se despois lesionaste, despois a ver que pasa. Veña, collemos aire e imos aló. Abro, pecho. Iso é. Moi ben, ese ritmo, moi ben. 3, 2, 1, vale. Como estamos? Mal. Mira, hoxe a clase le veina moi mal. Moito calor, sudamos moitísimo. A mobilidade sí está moi ben, pero non nos dá o 10 segundos de descanso e di que descansemos na mobilidade, pero non se pode. Entón, foi intensa de carai. Veña, agora vanos dar tempo para coller un poquinho de aire, vale? Seguimos ca mobilidade. Colocamos de novo o pau atrás, brazos flexionados 90 grados, apoiamos o pau aquí no trapecio, collemos aire e soltamos arriba, vale? Veña, este exercicio xa é máis suave. Seguimos a dar mobilidade a zona dos ombreiros, intentamos xuntar escápulas ao baixar. Envío cara adentro cada vez que subimos os brazos. Un pouquiño máis. 3, 2, 1. Vale, perfecto. Agora imos facer, imos co step, perdón. E imos tocar aí pam, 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 pam. Vale, un pouquiño de movimento, 30 segundiños de traballo, de cardio, para activar o corpo, para aumentar as pulsacións. Estamos? Estamos. Veña, imos aló, tocando nada máis, vale? Pam, pam. Así. Suavemente tocar ca punta do pé. Movimento de brazos, acompañe con movimento de brazos. Iso é, moi ben. Mantendo ese ritmo. Tres, 2, 1, vale. Veña, quédanos un exercicio para rematar a primeira rolda. E vai ser o péndulo e imos empregar o pau, de acordo, como punto de apoio. Aquí o que imos facer é ao ladiño e ao outro. Sí? A bailar un pouquiño, veña. 30 segundos de péndulo que comezan xa. Iso é. Ánimo un pouquiño.
Estamos rematando a primeira rolda. A primeira. A primeira, sí. Hai dúas. 3, 2, 1. Vale, moi ben. Collemos un pouquiño de aire. Parece que non, pero... Pero sí. Pero sí. Parece que sí. Acalorada. A clase de hoxe foi acalorada, pero bueno, ben. Penso que non foi tan dura como outras de cardio. E bueno, ben. Veña, agora toca outra vez o movimento, vale? Aí nos sombreiros. Veña, estamos listos? Estamos. 30 segundiños de traballo, de mobilidade. Collemos aire e... imos soltando aí. Se nos costa moito así, recordamos así un ladiño e o outro. Vale, válenos tamén. Moi ben, aproveitade para coller aire porque veñen os burpees. Perfecto, deixamos pa un ladiño. E imos comezar todos do mesmo lado, de acordo? Vamos intentar ir aí o mesmo ritmo. Ai, ao mismo ritmo, entendín, ainda non mo ritmo. Que tamén. Veña, preparámonos, listos, imos aló. Subimos e cambiamos de lado. Moi Al ben. mismo ritmo hay que esperar por Estrella, ¿eh? A ver. Gracias, Anxo. No, eu digo, sobre todo por Noemi e Raquel. Tranquila, Estrella, eu espero por ti. Que faga falta. Veña, casi quérote máis. É que non son compañeiros, esta xente non é compañeira. No, vai cada un ao seu, ale. Así me gusta, veña, mantendo o ritmo. E última. Moi ben, perfecto. Os burpees, xeneal, porque esperei por Estrella, pola miña fiel compañeira, defensora, entonces, xeneal. E agora, colocamos de novo no trapecio e ao ladiño e outro. Veña, aproveitamos para coller aire aquí. Rotación do tronco. Un poquinho de mobilidade. Abre un poquinho máis as mans, Estrella. Xa. Tens que estar cómoda. É que se non tronzo. Que? Au. Vale, pois mira, non pon o pau na cintura. Venme na cintura. Aí, estira os brazos. Vale. Vale. Debo estar soldado aí. Veña, agora imos colocarnos de lado. Tocounos antes que a perna ter apoiada a perna dereita, agora imos apoiar a perna esquerda no step. E aí imos levantar xeonllo dereito cara ao cóbado esquerdo, vale? Collemos aire e imos aló. Iso é. Acompañamos co movimento de brazos. Un poquinho máis. 2, 1, vale. Veña. Veña que estamos a facer moi ben. Agora imos de novo coller un poquinho de aire. Imos facer esa flexión lateral. Volvemos colocar o pau aí no trapecio. Imos a un ladiño e outro. Aí. Moi ben. Eu estou suando, non sei vos, pero eu Tamén. teño moito calor. Chega a llevar. É moi normal que a mitad é mobilidade. Sí, por eso digo que de outras veces sería forza, esta aplicamos un poquinho de mobilidade co pau. Tamén estamos traballando moi ben, pero podría ser máis intensa a cosa, Vale, peña, deixamos pau. E agora toca saltar, de acordo? Colocamos no centro. Estamos listos? Tá. Veña, 30 segundiños de saltos aí, comezan xa.
ánimo. Vale, muy bien. Creo que nos pasaron un poquillo los 30 segundos, pero bueno, non pasa nada. De propina. Bueno, a clase de hoxe de cardio e mobilidade, suamos, porque traballamos moito. E para min os burpees atragantáronse de vez, Ui, que necesidade de facer burpees, veña, estirar, saltar, pegar un chipo, volver por chão. Boa, cala. Veña, collemos o pau, colocamos detrás, e agora é elevación, de acordo? Xuntamos escápulas, collemos aire e... Este exercicio como se chama? Cocote, no, o pau no cocote. Este sería o empuxe militar, non? Puxéchelle o teu nome, claro. Bueno, en sí sería o jalón tras nuca na polea. Cocote pau está ben. Cocote pau está ben, sí. Vale. Veña, quedan os dous exercicios. E toco step tamén. Agora tócanos tocar o step e volver, vale? Toca. Ai, E tamén estás suando, Veña, quedan os dous e rematamos a clase. Pasamos tiramentos. Veña, estamos trella. Estamos. Comezamos xa. Veña, 30 segundiños. Veña, rápido. Movimento de brazos. Aí, veña, que nos estamos poñendo en forma. Vale, moi ben. Quédanos un e rematamos. Que ven sendo o péndulo. qué alegría, Aí, ledicia. o baile ese ruso. Estamos. Estamos. Veña, 30 segundos de traballo e acabamos a clase. Veña, comezamos xa. Aí, abrindo ben. Iso é movimento. Seguimos. Un poquinho máis. Ánimo, va. Moi bo ritmo. Manteño. 3, 2, 1. Perfecto. Deixamos pau. E pasamos estiramentos. Bueno, rapaces, que tal? Ahora que acabou. Ahora mellor. Agora ben. Veña, brazos arriba, separamos un poquinho as pernas, imos a un ladiño, aguanto aí. Imos cara a outro. Miren que eu, cando estaba diseñando a clase, dicía eu, vai pouquiña cosa, non é... Sí. Pero o centro, soltamos aire, pero suamos, movemos o corpo o que dá gusto. Más o ladiño. Tamén hai que dicir que houve outras clases que foron máis duras, Sí, pero esa xa non nos acordamos. Se ese non se acordamos. Eso xa pasou. Cambiamos de lado. Volvemos ao centro. Despaciño, imos cara arriba. Agora vou acercar un brazo hacia min. Estirando un pouquiño a zona dos ombreiros. Cambiamos de brazo. Moi ben. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño, porque o corpo e a mente agradeceu. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Manteño pulso. Carajo, como suamos, Madre mía, me tomo a sauna. Non me jales.